compañeros e compañeras do sector de comercio e alimentación, sodes un exemplo de dignidade. Que nos puxo ao pé dos cabalos durante a pandemia, arriscando a propia saúde para eles amasar máis e máis beneficios, que non gastan dinero na vida. E seguen amasando beneficios e beneficios. Só hai que ver os prezos que hai nas estanterías. É igual que rebaixen o IVA, que o quiten. Nas estanterías non se traduce. Están batendo récords históricos de ganancias. E iso a conta do vosso esforzo e do vosso sacrificio. E non teñen a decencia nin desdan sequera manter o poder adquisitivo garantindo os incrementos do IPC. É indigno. Igual que é indigno as diferencias salariais que hai apenas uns quilómetros. Non é de recibo que os quilómetros máis para lá haxa diferencias de casi hasta 300 euros nunha nómina. Non pode ser. Temos que loitar por reducir, cando menos a corto plazo, esas diferencias e loitar porque a medio plazo haxa un convenio galego de comercio e de